Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda, nunha semana máis na deste luns día 10 de xuño, xornada posterior ás eleccións europeas que tivo lugar na xornada de onte, en a que imos a falar hoxe no informativo, especialmente xa ao principio dos resultados mesa por mesa de Cerceda e comparativas, datos, etc. Deso imos a falar como tamén das axudas municipais para a escolarización, as axudas tamén para transporte escolar, están abertos plazos durante esta semana, e tamén se poden anotar os campamentos de verán para a conciliación da vida familiar e laboral para os máis pequenos da casa. Falaremos da listaxe provisional dos alumnos admitidos na escola infantil, están a tempo ahora a reclamar. Falaremos tamén de cortes de suministro eléctrico que haberá esta madrugada, pero tamén mañán e pasado. Falaremos de verán saudable, que vai a comenzar mañán, unha actividade que terá dous turnos, un de mañán e outro de tarde. Do calendario festivo do Concello, festas xa a fin de semana que ven son as festas do San Antonio na parroquia de Cerceda. Da notificación das fogueiras do San Xoán, que siguen podendo facelas, hai que facelas para aqueles que queran realizalas, esas fogueiras no día do San Xoán, e de unha charla informativa sobre hixiene postural que haberá este mércores no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda. Hoxe abriu o parque acuático nunha nova temporada, falaremos deso como dos horarios da piscina climatizada, de doazón de sangue que se pode doar esta semana na Silva, e nos deportes falaremos do torneo de fútbol base do Concello de Cerceda que se celebrou este pasado sábado con moito éxito de participación, bonito espectáculo, bonita festa do fútbol, especialmente dos máis pequenos. En canto tempo, as previsións para mañán son de unha situación de certa estabilidade, aínda con vento do nordés que van a traer temperaturas non moi altas. Onte tiñan lugar as eleccións europeas en toda Europa, pero tamén en España e, como non, en Galicia e en Cerceda. Todo transcurriu con normalidade, as mesas tamén abriron con normalidade, algunha anécdota, pero non suniñable, abriron con normalidade. Todas as mesas electorais de Cerceda, xa dende 9 da mañán ata as 8 da tarde, estiveron en funcionamento. Unhas eleccións europeas que, en canto aos resultados, pues remataban con victoria en Cerceda do Partido Popular, algo que tamén sucedeu no resto de Galicia e prácticamente en España. Esos foron os resultados definitivos, o remate ás 11 da noite, cando se deron a coñecer os resultados definitivos. Insistimos, unhas eleccións europeas que, sobre todo, do que hai que destacar é a baixa participación. En Cerceda, dende que temos datos das últimas eleccións, prácticamente en todas, foi a vez que menos participación houbo, un 51% de participación en total, chegando a algunha mesa a rozar o 41% de participación, como foi, por exemplo, en Crobas, ou un 48% en Queixas, ou un 47% en Rodís. Unha participación moi baixa, que tamén se levou esa participación baixa prácticamente en toda España. Eso era o máis destacado. En canto aos resultados en sí, pois imos a repasalos. Por exemplo, decir que, como decíamos, o vencedor foi o Partido Popular, que tivo 1029 votos en todo Cerceda. O Partido Socialista quedouse con 559, o BNG, en este caso que se presentaba por Agora Repúblicas con Bildu e con Esquerra Republicana, quedaba 292 votos, Sumar 26, Podemos 17, Vox 95, hubo 39 nulos e brancos e outros 112. En canto a opostos, como sabemos, primeiro foi o Partido Popular, segundo o Partido Socialista, terceiro BNG, falamos de Cerceda, cuarto foi Vox, e quinto, por enriba de Sumar e de Podemos, quedou o Partido Salv. O Partido Salv, que era, lembren, se acabou la fiesta, un partido que non se define moi ben, semella de ultradereita, pois Salv
acadou 51 votos en Cerceda, convertíndose así na quinta forza despois de Vox en Cerceda. O partido SALF, quinto con 51 votos. Quedou despois deles pois sumar Podemos, Ciudadanos, que quedou con 6 votos, o PACMA con 6 votos, ou, por exemplo, como anécdota, Cedelas Homes tivo en Cerceda 3 votos. En comparación co ano 2019, as últimas eleccións europeas, por exemplo, descenderon todos os partidos en votos agás Vox, os que irrumpiron novos, como é SALF. O Partido Popular perdeu 326 votos en Cerceda en relación con fai 5 anos, o Partido Socialista perdeu 342 votos, o BNG perdeu 92 votos, un partido como Ciudadanos, que tiña 324 votos en Cerceda fai 5 anos, nesta quedouse con 6, descenso evidentemente prácticamente desaparecer. O partido de Podemos baixou en 100 votos, de 117 baixou en 100 votos, prácticamente tamén descendeu, mentras que Vox ascendeu en 60 votos, pasou de 35 a 95. Irrumpiu ese partido, SALF, con 51 votos nestas últimas eleccións. Mesa a mesa, como decimos, se produxeron unhas participacións moi baixas e en todas elas venceu o Partido Popular, segundo o Partido Socialista e terceiro o BNG. Eses son uns resultados das mesas de Cerceda. Unhas eleccións, insistimos, celebradas onte con normalidade e que reflexan o mismo que prácticamente sucedeu no resto de todo o Estado. Baixa participación, vitoria do Partido Popular, a seguir por pouco do Partido Socialista. Unhas eleccións donde no resto de Europa pois ascendeu claramente, por exemplo, os partidos de dereita e de ultradereita. Deso seguiremos falando e, en este caso, pois xa saben, teñen datos ou máis datos na páxina web de a Xunta de Galicia. Se queren con máis detalle, tamén atoparán aí máis información. Pois despois de falar dos resultados destas eleccións que tiveron lugar onte, vamos a falar de máis temas de carácter local, como son as axudas municipais para a escolarización para o próximo curso, é dicir, as axudas para material escolar, libros de texto e vestuario básico. Ten o prazo aberto. A quen se quere solicitalas está o prazo aberto hasta o día 18. O Concello convocou estas axudas para o vindeiro curso e o día 18 de xuño é o último día para solicitalas. Se subvencionan nos gastos de escolarización os gastos de libros de texto, material escolar, vestuario básico ou material informático no caso de emprego da mochila digital. Recordar que a solicitud hai que facela no rexistro na planta baixa do Concello ou por sede electrónica na web www.cerceda.org. Estas son as axudas de escolarización. Hai outras axudas tamén convocadas que é o para o transporte escolar. Se trata de unhas axudas que concede o Concello de Cerceda co fin de que no próximo curso todas as persoas que estudien fora do noso Concello, bacharelato, formación profesional ou universitaria, podan ter unhas axudas para acceder aos centros de ensino no que cursen os seus estudos. Tamén o día 18 rematará o plazo para solicitalas e teñen que facelo no rexistro ou por sede electrónica. Se queren ter máis información, tamén poden chamar aos servicios sociais no teléfono 981 68 60 68 polas mañáns ou achegándose á terceira planta da Casa do Concello. Está aberto o plazo para anotarse os campamentos de verán. O Concello de Cerceda organiza de novo un ano máis os campamentos de verán para rapaces e rapazas que queran realizar actividades ao longo da época estival, para a conciliación das familias e tamén unha alternativa de ocio para eles. Vai dirixido a nenos e nenas escolarizados ata os 14 anos e terá lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde, dispoñendo dun horario ampliado que sería de 8 da mañán a 3 da tarde. Terán incluído a merenda a media mañán e no horario ampliado tamén o almorzo. O campamento se desenrolará na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, aínda que farán saídas tamén, por exemplo, ao Parque Acuático. Realizarán actividades como manualidades,
deportes, cociña, etc. As inscripcións están abertas ata o luns día 17. Ata o luns da semana que ven está aberto o prazo. Poden facelo no rexistro do Concello, na planta baixa da Casa do Consistorial, ou, se queren, por sede electrónica. Pasamos agora a falarlles da Escola Infantil Os Pillabáns, porque a pasada semana se publicaba a listaxe provisional dos alumnos admitidos na Escola Infantil Municipal. O pasado 31 de maio se publicaba esa orden, o mellor dito, era cando se facía a Comisión de Baremación, Coordinación e Seguimento da Escola Infantil Municipal, acordaba a listaxe provisional dos alumnos admitidos e do alumno que quedaba en listaxe de espera para o vindeiro curso. Agora as persoas interesadas poden presentar a súa reclamación que consideren oportuna ata no plazo de 10 días dende a súa publicación, é dicir, ata que remate prácticamente esta semana, teñen de prazo para practicar ou presentar algunha reclamación. Si queren tamén poden chamar por teléfono se teñen algunha dúbida ao Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68 ou achegándose á terceira planta do Concello. Se ocuparon definitivamente 61 plazas, son as que están ocupadas. Na unidade, por exemplo, de 0 a 1 anos, na quenda da mañán quedan 2 plazas libres e na quenda da tarde quedan 6 plazas libres. Non hai listaxe da garda, polo tanto, mentres que para a unidade de 1 a 2 anos, a máis demandada, na quenda de mañán non hai plazas dispoñibles e na quenda da tarde 12 plazas dispoñibles. Na listaxe de espera hai 17 solicitudes que quedaron en listaxe de espera nesta edade. Na atención de 2 a 3 anos, na quenda de mañán queda unha plaza dispoñible e na de tarde 17 plazas dispoñibles. En este caso, si tampouco queda listaxe de espera. Unha unidade a de 1 a 2 anos que é a máis demandada e que quedan 17 persoas en listaxe de espera. Na gardería municipal, que é gratuita, como en toda Galicia, lembren que está pendente de que se amplíe esa aula de 1 a 2 anos con unha subvención que xa foron concedidas e acadadas e agora están pendentes da execución, que si pudera ser realizala durante o verán para o vindeiro curso, aínda que de momento non hai confirmación. Falamos de cortes de suministro eléctrico porque dende a empresa Naturgy nos informan que esta madrugada que ven hai cortes do suministro eléctrico especialmente no casco urbano de Cerceda. Con fin de efectuar traballos de mantenimento da rede eléctrica, se informan que esta madrugada, do 10 para 11, esta madrugada, de 12 da noite a 4 da mañán, haberá cortes na Avenida de Galicia e na Rúa Tierno Galván. De 3 da mañán a 5 da mañán haberá cortes de suministro na Avenida da Coruña e de 5 da mañán a 8 da mañán haberá de novo cortes na Avenida da Coruña, na Avenida do Mesón, na Rúa Constitución, no Coto, na Rúa Cura José Pena e na Rúa Saúde. Tamén esta madrugada, de 4 a 6, haberá cortes na Avenida de Galicia, na Gándara e en Tierno Galván. Para a xornada na madrugada do mércores, do martes para o mércores, día 12, hai cortes de 3 da mañán a 5 da mañán que afectarán en Cerceda, Albarda, o Alto, Antemil, Avenida da Coruña, Cortella, Lavandeiras, Leirán-Festa, en Cuence ou en Fracela. Ese mismo día, tamén de 5 da mañán a 8, na madrugada que ven, na seguinte, cortes que afectarán a Rúa Rosalía de Castro en Cerceda, e xa na madrugada do mércores para o xoves, día 13, cortes que se efectuarán no Vilar, Rego da Iña, na aldea de Vilar. Tamén o xoves, despois máis tarde, de 3 da mañán a 7, cortes en Meirama, no Brozo, en Feitosa, en Pedamúa, en Picardel, en Río, en Rozadoiro, en Travesía, na Gándara e na Picota. Se queren calquera aclaración poden chamar o teléfono gratuito 900 333 999 de Naturgy. Na xornada de mañán comeza a actividade verán saudable enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas, unha actividade que se vai a levar a cabo na zona do Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial, e onde poden anotarse aínda se o desexan. Xa hai 2 turnos que van a comenzar mañán. O primeiro turno é mañán martes e comenzará de 11 da mañán a 12. O segundo turno xa comenzará mañán martes de tarde, de 8 a 9 no mesmo lugar. Rematará esta actividade
o 5 de setembro. Prácticamente 3 meses, actividades os martes e os xoves. Se realiza ximnasia de mantenimento, stip, aquagym, yoga, andainas, cachibol, etc. O precio por mes, cada actividade é de 9 euros para os maiores de 65 e os maiores de 18 anos ata 65, 13 euros o mes. Lembren que empeza mañán e aínda poden anotarse. Falamos de festas porque a fin de semana que ven son as festas do San Antonio en Cerceda. A Comisión de Festas de Cerceda xa ten todo preparado para o sábado e para o domingo. O sábado 15 hai misa solemne e logo na sesión vermú estará a cargo do dúo Reflejos. Pola noite do sábado hai unha gran verbena co grupo Bomba e Disco Impacto con DJ Bermúdez. O día seguinte, o domingo 16, hai sesión vermú co dúo Dilemas, o cartel das festas do San Antonio na parroquia de Cerceda que preparou xa a Comisión de Festas. Despois de falarlles de festas, falamos de as notificacións das fogueiras do San Xoán, porque o San Xoán, que é festivo no noso concello, vai a ser luns, e na madrugada do domingo ao luns, aqueles que queiran facer fogueiras do San Xoán teñen que notificalas previamente. Para elo, de xeito gratuito, para notificalas, poden facelo por correo electrónico, se desexan, con esta mandándolle os seus datos do lugar onde vai a ser e os datos da persoa responsable a dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono polas mañáns o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 ou achegándose presencialmente á terceira planta do Concello. O plazo remataría o día 21 de xuño, sería o último día para solicitar e notificar as cachelas do San Xoán. Únicamente se recollen as solicitudes para esa noite, a noite do San Xoán, do 23 ao 24. Se se vai a facer calquera outro día, deberán chamar o 012. O Concello tamén publica un bando onde se establece unha serie de normas para evitar accidentes e garantir a seguridade de todos aqueles que participen nestas cachelas do San Xoán, nestas fogueiras que son tradición e que no ano pasado se comunicaron máis de 300 en toda Cerceda. Ímonos a outro tema, despois de falarlles deso, falámoslles da apertura do Parque Acuático. Vamos a falarlles, antes da apertura do Parque Acuático, mellor dito, de unha charla informativa que haberá sobre hixiene postural. Chegábanos hoxe información de que dende o Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda organizan para este mércores que ven, día 13, ás 4 da tarde, no propio centro, unha charla informativa sobre posicionamento e hixiene postural. Vai dirixido a familiares e persoas coidadoras ou interesadas neste tema. Está impartido por Mariana Fernández, que é terapeuta ocupacional e que será no xeriátrico no Acevedo. É gratuita, pero teñen que anotarse previamente. Vai a ser xa este mércores, día 13. Para anotarse poden chamar o teléfono do Centro de Día, que é 981 68 5209, 981 68 5209. En canto ao que decíamos antes, hoxe abre unha nova temporada do Parque Acuático de Cerceda, unha emblemática xa instalación de ocio de Galicia que xa a día de hoxe e ca apertura, a partir de agora xa son moitas as excursións de colexios de toda Galicia que se van a chegar a disfrutar do Parque Acuático. Hoxe abre, luns día 10 de xuño, e vai a manter a súa actividade ata o luns 9 de setembro. Dende xa fai unha semana se poden retirar entradas que foron xa en máis de 1000 o número de entradas que se puderon comprar a través da páxina web do Parque Acuático, un parque acuático que seguirá abrindo de 12 da mañán a 8 da tarde todos os días da semana, sempre que o tempo o permita. Como decimos, as tarifas se manteñen igual que nas anteriores anos, nas anteriores temporadas, nos últimos anos, e que a día de hoxe son moitas xa as excursións programadas para disfrutar desta recinto, especialmente neste mes de xuño, de colexios, AMPAs, etc. Os precios siguen sendo, como decíamos, os adultos 10 euros, de 5 a 12 anos 7 euros e de 0 a 4 anos 1 euro. Eso de luns a venres. Logo, sábados, domingos e festivos, ese precio sube nun euro.
En canto á piscina municipal de Cerceda, tamén moi utilizada, pois está en este caso xa con horario de verán. Lo que resta deste mes de xuño, o horario da piscina vai a quedar igual, de 9 da mañán a 9:30 da noite, pero para o mes que ven, o de xullo, será de 9 da mañán a 2 da tarde, só pola mañán. En agosto estará pechada e o 9 de setembro volverá a abrir con horario normal, de 9 da mañán a 9:30 da tarde. Tamén recordalle que todos aqueles que estén pendentes de rexistrarse, ou mellor dito, de facer a inscripción dos cursos de natación para a vindeira temporada, teñen de prazo durante todo este mes de xuño. Ata o 28 de xuño teñen que inscribirse na plaza que lle foi concedida. Hai que facela no rexistro do Concello de xeito presencial de 9 a 2 ou a través da sede electrónica. Este mércores que ven se pode doar sangue na Silva. En concreto, poden facelo en horario de, en este caso, de tarde, de 4 da tarde a 9 da noite se pode doar sangue nesta semana na Silva. Insistimos, estará no campo da Feira da Silva, ali ubicado o autocar do centro, neste caso, de doación de sangue, agora chamado A2, que estará no campo da Feira da Silva esta semana para doar sangue. Pois nos deportes, como vimos anunciando estas últimas semanas, todo estaba preparado e pendentes do torneo de fútbol base do Concello de Cerceda que se celebrou este pasado sábado nas magníficas instalacións deportivas do Roxo, onde estiveron simultáneamente ata 5 campos de fútbol disputando encontros de fútbol de os máis pequenos de fútbol 8. En este caso, o día foi fresco, acompañou a temperatura para facer deporte e insistimos que se encheu todo o recinto con familiares, amigos e amantes do deporte, do fútbol e deste bonito espectáculo dos máis pequenos, dende os máis pequeniños, categoría prebenxamín, ata a categoría, en este caso, alevín, o que se corresponde co fútbol 8. Pois foron, como decimos, máis de 650 nenos e nenas que participaron xogando, acompañados por os seus familiares e aficionados, encheron ao completo os campos de fútbol do Roxo. Na categoría prebenxamín destacamos que o vencedor foi o Arteixo, pero o segundo clasificado foi o equipo de Cerceda. Os prebenxamíns do equipo do cercedense foi subcampeón e tamén con moita ledicia recolleron o seu trofeo o remate de esta magnífica xornada. Nos prebenxamíns venceron o Arteixo e, en este caso, nos benxamíns o campeón foi o Vedra e nos alevíns o Sporting Cambre que se impuxo o Ordes. Entregaron os premios, ali estiveron presentes o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, pero tamén o concelleiro de Deportes, que axudou moito na organización, Óscar Golán, e tamén o concelleiro de Medio Ambiente, Jesús Rama, aficionados ao deporte, aficionados ao espectáculo, ali estiveron entregando as medallas e comprobando con ilusión a ilusión especialmente que tiñan os nenos por este tipo de torneos ben organizados, donde incluso, lembren, ao mediodía, todos xuntos, comían na polideportiva de Limeisa, que estaba xa habilitada para eso, para que todos os equipos xantasen ali, xuntos, de convivencia, e logo a partir das 8, unhas rematadas as finais, tiña lugar a entrega dos trofeos aos 3 primeiros galardoados de cada unha das categorías. Tamén tiveron medallas e todos eles levaron algún tipo de agasallos neste torneo de fútbol, no que foron 40 equipos das categorías prebenxamín, benxamín e alevín a que participaron nesta edición, que era número 16 deste torneo organizado polo Concello de Cerceda, no que colaborou directamente o Clube Atlético Cercedense e incluso tamén a Federación Galega de Fútbol. En canto ao tempo, poucos cambios para a xornada de mañán martes, cando o anticiclón das Azores seguirá
entrando en Galicia, pero os ventos do nordés achegarán aire frío dende o Golfo de Vizcaya. Deste xeito, mañán o ceo vai a estar parcialmente anubrado na mitade norte de Galicia e despexado no resto. Pode haber algunha precipitación, pero na zona da Mariña Lucense. As temperaturas van a continuar descendendo, polo que os valores serán baixos para esta época do ano, tanto as máximas como as mínimas, debido a eses ventos do nordés, que terán incluso intervalos moderados con refachos de fortes no litoral atlántico. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos da radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.